O Bloque Nacionalista Galego é o partido galeguista de hoxe. O Bloque Nacionalista Galego é a forza política que quere colocar a Galiza por diante de calquera outra cousa. Por eso eu remato como es comecei, chamándovos a ese acto de rebeldía a favor de Galiza, para que a partir do próximo día 9 Galiza conte no Estado. Nós temos as ideas, vos tendes o apoio e o voto para o BNG que eu vos pido. O resto corre por a nosa conta. As ideas, os proxectos, as ideas, as ilusións e tamén as persoas. Que é o que nos propoñen para os vindeiros 4 anos? Pois máis do mesmo. Xa se puido ver no debate de hai unhas xornadas, o que se facía referencia antes, que o único que nos ofertan é máis confrontación, máis bronca, ningún proxecto de futuro e, sobre todo, nada para Galiza. Nin un nin outro falou de Galiza. Só cando estivo presente o Bloque Nacionalista Galego, só cando nos debates estivo presente Anxo Quintana, se falou de futuro e se falou de Galiza. Porque o que está en xogo, para uns, é unha escolla de deputados e deputadas para un día, o día de investidura, o día no que se escolle o presidente do goberno. Mas para o Bloque Nacionalista Galego, ese día é importante, certamente, pero son moitos máis os días, os 4 anos que siguen a ese día de investidura. Porque o que está en xogo é o futuro de Ourense. Nestes 4 anos se vai a definir, por fin, o futuro do AVE, o futuro das grandes infraestructuras.